Hoxe facemos valoracións en Televinte. Sabemos da audiencia que temos grazas a nosa emisión polas ondas ata a súa casa, pero tamén descubrimos que medramos moito na rede. Facemos repaso das reproduccións que tiveron as nosas novas en Youtube neste outono e inverno, e saen un total de máis de 45.500. Dende fai pouco, Televinte estendeuse tamén, ademais de Facebook e Youtube, por 20 e Twitter, estando así presentes nas principales redes sociais. Onte pola noite subiamos a noticia 2000 dende fai tres anos ata hoxe que non son poucas e temos máis de 166.000 reproduccións na nosa canle. Máis de 60 suscriptores en Youtube e seguidores por todo o mundo, dende Europa ata Estados Unidos. As novas que máis reproduccións teñen son os incidentes como accidentes de tráfico, incendios en casas, seguidos por temas sociais, tanto festas como as actividades que organizan os distintos colectivos da comarca. Despois está a política e, paradóxicamente, os revés que ocorre en todos os medios, son os deportes os que menos se ven na rede. Tendo en conta sempre a importancia do que se trate, xa que, segundo caso, pode ser calguera delas a máis vista. A páxina máis veterán é a de Facebook, onde contamos con máis de 1.800 seguidores. As de Twitter e 20 aínda son moi novas, pero van gañando seguidores pouco a pouco. Resumindo, quedámonos cos datos do principio. Nada máis e nada menos que máis de 45.500 reproduccións neste outono e inverno. Non está nada mal, polo que aínda que corren tempos moi difíciles, temos máis de 45.500 folgos para intentar seguir coa información. De lunes a venres, e aquí, en Televinte.